Son varios os, os problemas que afectan a, a sanidade pública, especialmente a primaria. Eh, hai cousas que teñen que ser arregladas desde as comunidades autónomas, e creo sinceramente que non os so estamos facendo. E hai outras fundamentais que desbloquearían moitísimo problema e que non dependen de nós. Ese é a razón do manifesto. E hai dúas reclamacións fundamentais. Eh, hai máis, as coñecen, teñen que ver coa taxa de reposición, teñen que ver eh, con algún asunto máis, pero estas fundamentais que... Eh, crear máis plazas de mir, esas mil plazas que decíamos, e crear especialidade de urxencias. Esas son as fundamentais e son as que o Ministerio as coñece de sobra. Algúnas comunidades autónomas dimos o paso de decirlas públicamente unidos, eh? e iso creo que é moi significativo, e insisto, de, eh, non só dunha tendencia política, de varias, e eh, seguro que probablemente eh, nos próximos días poidera haber máis, saberemos, de logo, non so dixemos públicamente, e eh, o misterio que ten que facer é atenderlas. Xa o digo que o que nos está dicindo, que máis prazas de médicos, máis... Todo iso non vai solucionar o problema urgente e fundamental que ten que ver coa primaria. Insisto, hai máis cousas, pero esta sería eh, unha solución eh, que, que contribuiría a a paliar moitísimo problema. problema. Tanto, agora non vai a dar reunión hasta o día 26, en fin, a mí parece que se podía facer moito antes, pero en vidas esas e antes de que remate este mes, a ministra e o ministerio se sentan a falar, por fin, destes dos temas fundamentais.